...do novo hospital de Vigo e a recuperación da súa xestión pública. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Para a defensa da mesma ten a palabra señora Solla. Gracias. Se escoita non? Agora. Gracias, presidente. Bueno, xa levamos no algunha outra ocasión, non creo que sea unha novidade, esta proposta a comisión e a pleno e voltamos traela nunha nova oportunidade para o Partido Popular, que penso que será xa das últimas que van a ter nesta legislatura e das últimas que lle imos conceder dentro dun debate nunha proposición non de lei. Dubidamos que vayan facer uso desta oportunidade porque corresponde pois, toda a problemática que levamos xa debatido en 2012 ao cambio de modelo sanitario, un modelo de xestión que ata agora era un modelo mixto e que está pasando a ser un modelo liberal. E isto é básico nos modelos de xestión sanitarios que saberán as señorías que traballen na sanidade. Un modelo que tivo en Galicia precisamente o seu culmen no goberno Feijóo con ese fracasado novo hospital de Vigo que era a xoia da corona do goberno Feijóo, do propio Núñez Feijóo e que é un enorme fracaso agora investigado pola Comisión Europea. Un fracaso do que xa advertíamos en 2012, un fracaso advertido neses perigos que ten o propio modelo PFI e mesmo o advertíamos incluso antes de entrar no Parlamento, non só nós evidentemente, sino as propias organizacións en defensa da sanidade pública. A Xunta dos 10.000 millóns de débeda dixo que escollía este PFI porque así non se computaba como débeda pública. Efectivamente, dende Maastricht e segundo os criterios de Eurostat nesa Europa dos mercados, que non está para defender obviamente as persoas, considerase que os PFI non contan como débeda pública porque os riscos de construcción e disponibilidade, así como os financieros, transmítense ao sector privado. Sin embargo, no novo hospital de Vigo incumpriuse. Incumpriuse de entrada porque o contrato foi calificado como contrato de obra pública e non como colaboración público-privada. Incumpriuse porque entrou que es de asumir o risco a concesionaria, como xa saben as súas señorías, e vou repetir xa non sei se por décima ou duodécima vez, o risco finalmente foi asumido por parte da administración pública, porque entrou que es de ese 20% de financiamento das empresas e o 80% de financiamento por parte das financieras, temos agora mismo un 110 millóns de euros concedidos a Xunta a través do Banco Europeo de Inversión e 30 millóns de euros concedidos a través do ICO da súa sociedade Axis, máis 110 millóns que poñen entidades financieras rescatadas con cartos públicos. É dicir que finalmente o 56% dos fondos son públicos, cando 100% dos fondos tiñan que ser fondos privados. Incúmprese, polo tanto, en termos, os termos, os pregos de condicións, e iso motivo para rescindir o contrato. Pero precisamente ese informe desaparecido de Pricewaterhouse, que agora parece que está resucitado, recalcaba na súa páxina 11, dicía que era importante subliñar que as fórmulas de colaboración público-privada, en concreto a figura de concesión de obra pública, require que os riscos inherentes ao proxecto estén transferidos na súa maioría ao sector privado. É dicir, que a propia consultora lles dicía dende o inicio que estes riscos tiñan que transferirse ao sector privado. Polo tanto, incúmplense os pregos, incúmplense as recomendacións e, polo tanto, é un motivo máis que claro para rescindir ese contrato. Pero que ademais, froto deses incumprimentos, producirse, como xa saben vostedes, os retrasos porque a concesionaria non obtiña financiamento. O dixemos xa en 2014, AGE trouxo unha iniciativa a comisión antes de que rematase, un mes antes de que rematase o prazo de entrega, non pasou absolutamente nada, a pesar de que os pliegos e o contrato estipulaba claramente que non había lugar a prórroga. O artigo 37 do pliego contempla ademais que o retraso total ou parcial é unha causa de revogación clara do
contrato. Por lo tanto, non hai moito máis que dicir. Incumpriron ademais coa calidade, teitos que se desprenden, portas que se descolgan, accesos interiores e exteriores inhabilitados, materiais de mala calidade, etc., etc., etc. Incumpriron facendo modificados graves do proxecto inicial, 394 camas menos, 11 quirófanos menos, 1.468 metros cuadrados menos nas urxencias, 27 salas de radioloxía menos e, en resumo, máis de 11.800 metros cuadrados menos de superficie útil, de sello totalmente disfuncional, con zonas sin puntos de agua, con zonas sin baños, con urxencias nun punto e a radioloxía noutro punto totalmente alonxado e, polo tanto, incumplindo toda a calidade que estaba deseñada, eliminaron todos os criterios técnicos de calidade e todos os criterios que xa estaban traballados cos propios profesionais que participaran do deseño do propio centro. Incumprimento financiero, incumprimento de obras, de prazos, de superficie e de servicios. Son motivos suficientes para rescindir o contrato e, ademais, esa rescisión deberá ser de obrigado cumprimento para unha administración, porque o normal é que cando se encarga ou cando se contrata unha obra pública e unha xestión dos servizos, se obrigue a empresa a facer cumprir cos termos do contrato. Pero, ademais, aquí hai varios actores. Temos precisamente este informe de Pricewaterhouse, que dicía, na súa página 14, que en canto a obtención de financiamento presumíase factible que a sociedade poidese obter suficientes recursos nos mercados financieros recorrendo a fórmula de Project Finance ou financiamento a risco proxecto. É dicir, aquí a propia consultora dicía, e o di máis veces durante o propio informe, que o mercado financiero era estable, era válido, como para que se obtivese o financiamento, cousa que non foi verdade e en ningún momento a Xunta de Galicia reclamou a esta consultora, que saibamos, ningún tipo de responsabilidade sobre ese, digamos, consello de confiar nese mercado financiero que nese momento xa estaba desplomado. Pero é que, ademais, indica tamén o propio informe da consultora nas conclusións finais que pode concluirse, por tanto, que suxeito a calidade das hipótesis consideradas no presente estudo, a estrutura da concesión da construcción e explotación de obra pública é viable técnica e económicamente, existindo fontes de financiamento privado adecuadas para aplicarse un esquema como exposto. Foi absolutamente mentira todo dende o inicio, e a Xunta de Galicia non reclamou ninguna responsabilidade. E máis, contratou a Oficina Técnica de Seguimento a unha empresa creada ad hoc cun capital de 3.000 euros con base social na casa dunha señora chamada Ana Sánchez, exalto cargo do Partido Popular, unha señora que vive en Pontevedra, ali está esa empresa, e a esa señora se lle contratou a través de Galaria a Oficina Técnica de Seguimento. Cun capital de 3.000 euros conseguiu, de repente, 4 millóns de euros que caíron do ceo por facer o seguimento das obras deste fallido proxecto do señor Feijó. Non só das obras, senón da calidade e, ademais, da calidade durante os 2 anos posteriores á apertura do hospital. Polo tanto, ese contrato sigue vixente, as responsabilidades políticas, pero tamén legais, siguen vixente e non imos parar ata que se aclare aquí que responsabilidades se van a exixir a esta persoa, pero tamén a propia Xunta e a Galaria, da que é titular, da que era titular nese momento, a señora Mosquera, por facer este contrato. Contrato que levamos pedido dende agosto e que a Xunta negou a este grupo parlamentar. É importante que a cidadanía sepa que a Xunta de Galicia está a negar documentación aos deputados e deputadas desta Cámara, tal e como confirmou a mesa deste Parlamento no escrito que dirixiu a esta deputada. Pero hai máis. Hai máis, porque a concesionaria, obviamente, despois de todo o que acabamos de contar, ten responsabilidade sobre os incumprimentos, sobre as calidades, sobre a distribución do hospital, e a Xunta de Galicia é a máxima responsable xeral e, polo tanto, a que está obrigada a exixirlle esa responsabilidade e, en base a todos os artigos contidos nos pliegos de condicións e no propio contrato, revogar ese contrato de maneira inmediata. É intolerable que as empresas privadas estén
estén tomando a propia administración, a Xunta de Galicia y, por lo tanto, os galegos e as galegas por, vamos, un pitorreo. Aquí poden facer con nós o que lles dá absolutamente a gana. Pero bueno, a verdade é que entendemos que non van a aceptar esta oportunidade porque forma todo parte do mesmo obxectivo. Para eso deterioraron tamén os servizos públicos, para eso teñen en pé a todo o persoal público do hospital porque non hai recursos humanos para atender ese hospital e así teñen tres salas pechadas do Meixoeiro derivando tamén pacientes a privada porque o obxectivo final é precisamente destrozar o sistema público, trasladar os pacientes a privada e implementar esas 3.600 novas cartillas a Povisa que vostedes acaban de firmar. Por certo, que parece que a empresa lle parece pouco e piden máis. Lles están pedindo que hai de lo mío os seus amigos e, polo tanto, vostedes van ter que responder políticamente por estes feitos. Espero que hoxe sigan na tónica xeral a verdade, aínda que realmente é, repito, a última probablemente das poucas oportunidades que lles queden, porque en breves vostedes xa non van a estar nese goberno e isto o imos facer xexa quen este no goberno. Gracias. Esta reversión vais a dar e o hospital vai voltar a onde non debeu salir, ás mans do pobo. Gracias, señora.